Todas as épocas do ano eh, teñen un motivo para poder, para ler, para dedicarlle un pouco de tempo aos libros. Pero ahora que xa nos eh, estamos máis tempo na casa, porque hai menos horas de luz na rúa, e eh, porque tamén nos mandan para sí, casa antes. Sí, entre unhas cousas e outras. Eh, creo que eh, coller un libro como que nos vas a presentar entre as mans e leilo é eh, un auténtico placer. Primeiro Oi, sí. por a boa edición e despois polo contido. Pois pues mira, eh, Moría Oruña, que é unha escritora viguesa, pero até agora era coñecida, por decirlo algún xeito, pola triloxía del Porto Escondido, uh -huh. porque ela, a pesar de que nace en Vigo, pasa moito tempo en Cantabria, e esas tres primeiras obras que fixo esa triloxía estaban ambientadas en Cantabria. Pero agora, eh, saca, teño que decir que hai poucos meses, saiu en, en castelán, e ora a Ira das Letras saca A edición en galego de O Souto dos Catro Ventos. Neste caso a obra transcurre eh, no mosteiro de San Estevo de Rivas de Sil. Uh -huh. E ali hai un misterio arredor de nove anéis, nove anéis dun, dun, dun dos bispos dentro do século, creo que era entre o século X e XI ou entre o IX o X. Agora non lembro exactamente. Eh, houve nove bispos que remataron ali eh, o, o seu bispado e deixaron os anéis de bispos. Non se sabe moi ben se é unha lenda ou que, porque os anéis, claro, a caixa cos anéis nunca apareceu. Nunca apareceu. Pero si sí é certo que aparecen nos escudos eses nove anéis. Entón, a partir de aí, pois hai un, hai un detective, bueno, aparece morto ali no, no mosteiro, un, un home vestido co, co traxe de, de, vispo. de, vispo. de monxe vieito, de vamos, manxe. non sei se si o exactamente, pero si sí, polo menos de monxe, Pero claro, hai moitos anos que ali non hai monxe, non, xa? Non, non, entón, de, de, de feito aparece... agora claro. os pois aparece tamén un, un investigador de arte que bueno, vai andar dando voltas a esta cousa bueno, podemos... o, o monxe Vieito, os nove anéis bueno, a partir dai, María a ver. Uña ademais conta que a primeira vez que, que, que o xermen, ves que se me esquecía precisamente ao final desta edición veñen uns apéndices nos que María Uña conta o xerme desta novela, eh, saca, aparecen, pois, algúns mapas do, do propio mosteiro, así como planos, o contorno, todo. E chame a atención que ela di que a primeira vez que foi a San Estevo foi con desa nove anos, e aquelo ainda estaba abandonado. Efectivamente. E entón, nun, nun que cando foi de segundas, espectacular, pero... O sea, que esa primeira impresión, que foi moi forte, pero que logo foi de segundas, e a partir dai, pois, pues, ese foi o Xermen, digamos, deste souto dos 4 ventos. É que ese mosteiro tre, ten tres etapas. A de eh, cando fixeron e viviron os sí, monxes no sé alí, lo... un tempo que non que non sí, había que nada, abandonado... de feito estaba abandoa <laughs> e, e, e casi de, destruído, e agora que que podemos disfrutar dele de, de outra de outra uh -huh. maneira. Parece moi interesante. E, primeiro, pois pues, onde o sitúa e despois a historia. É dicir, que creo que desos libros que lês dun tirón Sí, Podemos decir, sí. ¿verdad? Porque no, como ten esa trama, sí, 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 ese misterio, sí. hasta que o aclaramos... E son sitios no... coñecidos para nós. hasta Entonces, que siempre... aclaramos, non deixamos de, de ler. Xa o dixen ao principio, María, que un libro que entra as mans pola edición da gusto e despois o, o, a historia que, que nos conta tamén atrapa. Así que xa sabemos o Souto dos Catroventos de María, eh, María Oruña.